o domingo 2 de setembro, ás 10, o apóstolo na Praza de Teruel, en Ribeira, dentro da campaña Rede Cinema. A Secretaría Seral de Política Lingüística, en colaboración coa Secretaría Seral de Cultura e a Asencia Galega de Industrias Culturais e o Concello de Ribeira, trae a Ribeira esta nova edición da campaña de dinamización do uso da lingua galega a Rede Cinema. No marco da campaña, o domingo 2 de setembro, ás 10 da noite, proxectarase o fin o apóstolo na Praza de Teruel de Ribeira, O apóstolo o primeiro film europeo en stop motion estereoscópico. Foi dirixido por Fernando Cortizo, nel traballan actores do taller de Luis Tosar. A película foi gañadora de numerosos premios nacionais e internacionais como o Premio Público Anessi, en Francia, Premio do Surado, Fantasporto en Portugal, ou gañador de Anima Mundi en Brasil, entre outros.